Ola, bos días. Eu son María da Puntraja e son pandereteira e, a parte, contadora de historias. Pero xa non me contarvos un conto, veño a dúas cousas. A primeira, parabenizarvos, claro que sí, que estades aquí activando o modo galego. Eso ten moito mérito, E segundo, tócame lanzarvos o seguinte reto, que consiste, desta volta, en trabalínguas. Dicir un trabalínguas sin que se che traba a lingua. Deso se trata. Así que, nas vosas casas, colledes, preguntades a ver se alguén sabe un trabalínguas ou, senón, escribídelo, inventades un ben feitiño e despois practicádelo ca familia, cas amigas, con quen que irades, e cando vos haya ben decorrido, xa ides volver á escola e aí vai haber unha competición, unha carreira de trabalínguas ben ditos, sin que se vos traba a lingua, xa vos lo dixen. Eu, a modo de exemplo, podo darvos un que xa aprendín hai unha chea de tempo. Di así, atención, porque a mí gusta o queixo, entonces, atención. Do queixo non che me queixo, co queixo ben che me sabe, queixo me de quen mo vende que non mo deixa de balde, díxeno ben. Do queixo non che me queixo, co queixo ben che me sabe, queixo me de quen mo vende que non mo deixa de balde. A ver agora vos.